Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeo no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. A vendima finalmente, bueno, pois rematouse con gran éxito, con unha calidad de uva moi boa. No último tramo, bueno, gracias ás choivas que viñeron na segunda semana de agosto, pois se pudo recuperar a viña e relanzar ese proceso de maduración, non? Finalmente, bueno, pois houve que esperar un pouquiño máis do previsto para iniciar esas tarefas de vendima, pero bueno, esa espera desos 4, 5, 6 días aproximadamente que se dou, pois bueno, pois se traduciron nun moi bo resultado, non? As previsións en canto a cantidade hai que recoñecer que eran un pouco máis ambiciosas, pensábamos que iba a haber un pouquiño máis, non moito, pero que íbamos estar un pouquiño por enriba do que obtivemos finalmente. Aínda así, superouse a vendima do ano pasado, en torno a un 6% aproximadamente, o cal pois non son malos datos e sobre todo tendo en conta que, bueno, as calidades que obtivemos desta vendima foron moi boas, non? Son non só a nivel de produción, senón a nivel de proceso, pois está confirmando que esperamos ter unhas calidades moi boas, non? Foi un ano como non lembrábamos, mellor dende hai prácticamente 2 décadas, un ano moi complicado, non falamos solo de pérdidas, non? Digamos, en valores absolutos, sino da dificultade que tivemos durante todo o ano para manter esta produción, bueno, pois sanitariamente ben, non? Foi un ano que exixiu moitísimo a todos os viticultores semana tras semana. Os viticultores foron quen de cuidar moi ben os seus viñedos, salvo casos moi puntuales, e gracias a esa experiencia e bo facer dos viticultores tamén, bueno, pois poidemos salvar perfectamente unha colleita que xa digo, cas dificultades que estábamos tendo a nivel de condicións de mildio principalmente, pois que se antoxaba moi complicada, non? Finalmente o resultado, pois, como dicen, pois foi moi bo, non houbo que grandes pérdidas por enfermidades, non? Neste caso por mildio, o cal, bueno, pois un remate bo, polo menos, de campaña, non? Os viñedos agora queda descansar un pouquiño primeiro, despois de toda esta campaña intensa, despois desta vendima tamén que foi, bueno, intensa, bueno, máis que nada, pois houbo que acelerar un pouco o fin de vendima porque nos amenazaban esas precipitacións, non? Na semana do 14 que se prevía algo máis de agua da que finalmente veu. E bueno, agora é un período de descanso relativo por parte dos viticultores e en breves, bueno, se empezarán a acometer as tarefas de poda nos primeiros viñedos, non? En canto teñamos o inicio da caída de folla, pois, bueno, moitos dos viñedos pois se iniciarán ca poda. Agora mesmo, pois, ao mellor limpiar algo de algunhas vides que están tocadas durante a campaña, sobre todo por enfermedades de madeira, tal, pois se aproveita para marcalas ou para eliminalas incluso antes de acometer con carácter xeral todas estas tarefas de poda, como comentaba. E bueno, un pouquiño máis, moita análisis de solo, xa empezamos a realizar moita análisis de solo para, bueno, pois un pouco prever todas aquelas correccións que
mellor poideran ter necesidade de realizarse nos viñedos, non? En algún caso, bueno, pois pode ser en plantacións novas, por exemplo, cando se preparan os suelos, pois se tuvera necesidade de algún aporte, pois sería a época idónea ahora para analizar o solo e facer un diagnóstico. E despois no resto dos casos, bueno, pois temos por diante pois 6 meses prácticamente ata o mes de marzo do ano que ven, pois bueno, para cometer todas estas tarefas, non? Tanto analítica de suelos, preparación de suelos, podas, parreas, etcétera, etcétera. Son decisións, ao fin e ao cabo, estratégicas, tamén se aproveita en moitos casos ou se aproveitaba ata este ano para facer moita formación cos viticultores, moita consulta. Agora, bueno, pois con toda esta crise da Covid, pois desvirtúa un pouquiño isto, modifica máis ben todo este proceso. Non hai tanta posibilidad, en algún caso, de intensificar esa formación presencial, pero, bueno, se palía de algún outro xeito, non? Se sustituye por outras vías. Bueno, afectou desde o punto de vista que houve que extremar todas as precaucións, xa sería antes das vendimas, pois que, bueno, había algo máis de incidencia, empezaba a haber algo de incidencia na nosa zona de casos COVID, co cal, pois, bueno, houve que intensificar, xa estaba previsto, pero, bueno, se falaba cando foi da primeira oleada que iba a haber unha segunda oleada previsiblemente finales de verán ou principios de outono, que nos coincidía con vendima, ademais, e, bueno, un pouco nós xa estábamos preparando todo isto desde o inicio de toda esta crise, non? Dende prácticamente o mes de abril, non? Xa estábamos un pouco ca mirada posta na vendima, non? É unha época con moito trajín de xente, hai moitísima mobilidade, tanto a nivel interno como de xente que ven a vendimar, a moitas parcelas, que xente que ven de fora, co cal, bueno, hai que extremar as precaucións, incluso a nivel da adega, da recepción da adega, nós sempre traballamos con moito persoal externo para reforzar toda esa entrada de uva. Aproximadamente estamos falando de unhas 80-90 persoas no caso deste ano, e bueno, non tuvemos moita novidade en canto a resultados negativos, non? Houve que implementar procesos, houve que atender sobre todo a prevenir todos esos contactos que houber entre as persoas, facer grupos estancos de traballo entre os traballadores de recepción de uva, higienizar todo, desinfectar e limpar todo entre descarga de viticultor e viticultor, e falando de desinfectar, estamos falando de todo aquelo que fose susceptible de entrar en contacto, incluído o vehículo, incluído, bueno, pois esas pantallas táctiles que habilitamos para suplir esos albaráns manuales que estábamos acostumados a que os viticultores asinaran. Bueno, pois agora mesmo pois estamos falando de que, bueno, se suplementou todo, se supliu todo eso, e se puxo, digamos, en valor toda esta tecnoloxía, non? Toda esta digitalización, vamos a decirlo así, de modo que os viticultores que traían a uva en tempo real recibían de xeito telemático, ou ben a través de mensaxería WhatsApp ou Telegram, ou ben a través de correo electrónico, no momento en que validaban nunha pantalla táctil a súa descarga de uva, xa tiñan nese mismo momento, xa tiñan ese albarán correspondiente no seu teléfono, non? Pois agora que descansen, que, como decía antes, pois foi unha campaña como poucas se deron nos últimos anos de dificultad, digamos. Xa digo, non foron pérdidas, houve campañas nos últimos anos que quizás tivemos máis pérdidas por mor do mildio, pero, bueno, esta campaña foi unha campaña que obrigou moito a estar moi enriba o viticultor, que descansen agora un pouquiño mentres poidan, e que repoñan un pouquiño de forzas para bueno, de cara a finales de ano, cando nos veña a caída da folla da viña, pois, bueno, pois empezar a realizar estas tarefas da poda nas parcelas máis temperás. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta.
Rías Baixas prepárase para abrirse aos visitantes. A denominación de orixe participará os días 24 e 25 de outubro nas xornadas de portas abertas nas de Os Galegas. Os autobuses do Viño volverán guiar os visitantes para descubrir a denominación, cunha proposta que este ano trae novidades. Como siempre, nuestro producto estrella son los autobuses del vino. Este año hemos lanzado 14 autobuses diferentes, con una novedad este año que ha sido la creación de 2 autobuses especiales que incluyen también una comida en una de las bodegas socias. Además, como todos los años, ofertamos también visitas gratuitas a todas las bodegas participantes durante ese fin de semana para la gente que quiera ir por su cuenta a disfrutar de esa experiencia no turística. Ademais dos percorridos, hai 5 adegas que preparan propostas propias para os seus visitantes. Son Adega Eidos, Bodegas Gran Bazán, Pazo de Rubianes, Pazo Quinteiro da Cruz e Señorío de Rubiós. Además de esas visitas gratuitas que pueden acercarse todo el mundo que quiera y esos autobuses, las propias bodegas ofrecen actividades especiales, ¿no?, diferenciadas, como puede ser alguna actividad de senderismo, una cata maridaje con, a lo mejor como con quesos y vinos, bueno, actividades de cócteles combinados con vinos albariños. Bueno, la idea es ofrecer no solo visitas gratuitas, sino también experiencias, pero siempre teniendo en cuenta y prevaleciendo la seguridad y la prevención en las jornadas. Xa é o 9º ano que se celebra esta actividade, pero a COVID-19 obrigou a adiala ata o de agora. Iso si, o coronavirus estará moi presente e todas as propostas contan con protocolos específicos e están deseñadas para poder garantir a seguridade sanitaria dos asistentes. Hay un protocolo muy estricto que ya se ha informado en todas las plataformas en las que están difundidas las actividades y asimismo todos los participantes deberán cubrir una declaración responsable al entrar en los autobuses, ¿no? También es verdad que debido a la situación en la que nos encontramos hemos reducido los aforos al máximo. Todos nuestros autobuses tendrán únicamente 9 plazas más la guía, para que en ningún momento se supere esas 10 personas recomendadas para grupos turísticos. Os protocolos de seguridade esténdense a todas as actividades. No caso das catas, por exemplo, tamén se toman as medidas precisas. Las catas, obviamente, nuestras bodegas han trabajado desde el principio del confinamiento en aplicar y implementar todas esas medidas de prevención ante el COVID, ¿no? Con lo cual esas catas siempre tienen que mantener las distancias de seguridad, con copas y material individualizado y obviamente esterilizado antes de la cata, con lo cual todas nuestras bodegas tienen implantadas ya desde hace meses medidas necesarias para poder realizar estas actividades. Con estas xornadas de portas abertas, o sector enoturístico galego quere dar un paso cara á normalidade. Obviamente, al igual que el resto de sectores turísticos, debido a esta crisis derivada del COVID, hemos sufrido muchísimo en tema de turistas recibidos, pero sí que es verdad que los meses de julio y agosto sí que hemos notado movimiento, es verdad que escaso, pero movimiento en turismo interior. Pero bueno, sí que hay que poner en valor ese trabajo que comentaba antes, ¿no?, de la implementación de todas las bodegas en esas medidas de prevención y de trasladar seguridad al turista de que una vez que se acerca a nuestras bodegas va a tener una visita segura y de calidad. Todo apunta a que esta xornada de portas abertas a ruta do Viño Rías Baixas repetirá o éxito de edicións anteriores. A día de hoxe xa case non quedan prazas nos autobuses do Viño. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Xunta segue a impulsar a rede Merca Proximidade como canle de comercialización para garantir o futuro do sector agroalimentario galego no marco do Plan de Reactivación e Dinamización da Consellería do Medio Rural para facer fronte aos efectos da COVID-19. A iniciativa consolidouse como unha vía alternativa de comercialización impulsada polo Goberno galego para dar saída aos produtos agroalimentarios que non podían venderse nas feiras nin consumirse nos restaurantes e hotéis durante o estado de alarma. Ademais de outras 9
empresas distribuidoras José González puxo de relevo que conseguiron aglutinar a máis de 450 produtores do agro galego. O conselleiro visitou o almacén e as instalacións de Mercaverde do Grupo Empresarial Gadisa, unha das canles de distribución que colaboraron con Mercaproximidade durante a pandemia. González destacou que a compañía fai un esforzo por promover o funcionamento do sector primario, recollendo produtos frescos e agrupando a pequenos produtores que así son capaces de chegar ao consumidor final con menos intermediarios, unha forma de traballar que queren impulsar dende a Xunta. Pola súa banda, Gadisa resaltou que mantén un firme compromiso cos produtores de Galicia dende a súa fundación en 1986. A empresa 100% galega pon en valor a xeración de riqueza dun modo sostible a través da compra a máis de 1000 provedores de proximidade, comercializando os seus produtos na súa extensa rede de puntos de venda que supera os 400, tanto en Galicia como en Castela e León. A compañía inviste máis de 360 millóns de euros anuais nestas compras, reafirmando o seu apoio ao sector primario de Galicia, clave no desenvolvemento socioeconómico da comunidade, contribuindo a fixar poboación no rural e beneficiando os seus clientes na oferta de produtos. Por último, durante a visita a Gadisa, o conselleiro do Medio Rural quixo resaltar que a extraordinaria calidade dos produtos galegos fai que teñan moi boa acollida nos mercados, non só en Galicia, senón no resto de España. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.